Na soidade ética, precisamente a rotura é co sistema. É con ese sistema que quere que ve na túa soidade un nicho de mercado. Persoas isoladas, cheas de vacíos, de fendas, son unha boa clienta, non? E para todas esas fendas, o sistema foi creando eses produtos que ti case non podes ver nin sinalar, porque precisamente son a túa liberdade de elixir, son a túa autonomía e a túa independencia. Non precisas de ninguén. Na sociedade do benestar, ese benestar véndese. O esencial non se pode capitalizar nin económicamente nin simbólicamente. Non. Esa coincidencia, como dixo, por exemplo, en valores, tamén está libre de capital simbólico. É o que dixo eu. Eses vínculos auténticos, cando os colocas aí fora, ás veces non hai capital simbólico. Non é unha persoa especialmente relevante, sabes, non hai a grande cousa que dicir diso. E ao sistema non lle interesa. Nós fomos elixindo esa liberdade, esa falsa liberdade, esa falsa autonomía, e cremos que a eliximos libremente, mais non ten moito que ver coa normalización, que diría Foucault, non? Normalizamos que eso era a liberdade e que iso era a autonomía e que iso é o que debemos ser.